Por supuesto que Pescanova es una empresa estratégica para el país. Tres minutos, como saben, no dan para demasiado. Prudencia, eu diría yo cómo yo puedo pedir prudencia, por ejemplo, a las trabajadoras que están en estos momentos negociando un convenio que piden rebaixar los salarios un 40%. Home, non sei, prudencia, cando te están tamén exixindo unha dirección de empresa que flexibilices os teus horarios de traballo para que traballes de luns a domingo. Claro que a Xunta ten e tivo sempre un papel fundamental no futuro de Nova Pescanova. Eu tamén me lembro dos esforzos con Pescanova, da cantidade de millóns que invertiu a Xunta de Galicia para reflotar a compañía, pero tamén hai que lembrar os sacrificios que fixeron todos os traballadores e traballadoras nesta situación. Eles foron tamén realmente moitos os que axudaron a salvar a situación da empresa. E nos, esa postura de equidade entre uns e outros non nos satisface. Hai uns directivos, hai unha empresa que está tendo beneficios, non utilicen esa excusa. Estás utilizando a reforma laboral para precarizar o traballo, para recortar dereitos, para facer traballos temporais con un único objetivo: traballadores a un custe moito máis baixo, beneficios moito máis grandes para a dirección da empresa. Ese é o único objetivo, por eso eu pido lles que tomen partido. Para min, tomar partido é, por suposto, defender as condicións dignas de traballo que xa están estando neste momento. Vostedes están de acordo con que o convenio se volva a regular con estas condicións? Están de acordo con que a empresa impoña unha devaluación salarial dun 40%? Están de acordo con que a empresa volva a implantar a flexibilidade laboral de todos os días? Non utilicen, Pescanova non está xa rescatada, xa se puxeron moitos millóns para esta empresa, entonces agora póñanse do lado dos traballadores e das traballadoras que, por unanimidade, eu penso que eso compre recordar, a totalidade da plantilla está parando. Eso non lles dá unha lixera idea. Están parando cando están intentando dividilos, dicindo que os traballadores que están actualmente nesta empresa van a tener as mesmas condicións laborais. Os que veñan detrás, as persoas, a mocidade esa que tanto lles preocupa, vai ser a que teña uns salarios un 40% máis baixo. Por favor. Bueno, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Quinteiro.